Cando fun a primeira vez ao mar, é unha historia, bueno, como cada niños como a min. É a primeira vez que fun ao mar, fun no Brán, ao peixe, con meu tío. Iba meu irmán, pero fun con meu tío. Acórdame que mandaronme ir buscar un loureiro para lle puñer unha boia que é a lúa para marcar o que era o aparello cando se largaba. E cando chegín, non me quixeron levar. Diño, eu fun con todo o cariño a buscar eso, para con idea de ir, e nada, que non me querían levar. Porque douxiñe por non me levar, era moi noviño. E eu coa rabia, collín pedras que había ali e tal, e pedrinos aos que iban todos na jamela, sí, coa rabia que tiña, a pedrinos, sin mira ninguna, chamándolle palabrotas que non me vivían ao caso, pero bueno, por me deixar, non? Nada, levar, botar por a manga, para o barco, vete comigo e xa está, non hai nada que plantear. Era mandato absoluto. Nin máis, nin menos, meu pai non plantea nada. Non dou explicacións ningunas. Se non me preguntou se quería ir ao mar ou non, para o mar. Así de claro. E despois leváronme tamén ao marisqueo, ao rastro que lle chamaban, para escollerlle. Pero sin zapatos, sin roupa de aguas e sin nada, con roupa pouquiña. E cando chovía e ventaba, e elas iban con roupas de aguas dos pais e dos irmáns, cando metían agua por todos os lados, e cruzaban a Umia para ir a correlo coa agua por aquí, fría como a neve que baixaba do río. Eses sí que eran traballos, penalidades, e despois para ganar, para malamente vivir. A primeira roupa de aguas que vin tiña 14 anos. Por certo, era unha roupa de aguas que viña en blanco, dábase un aceite especial para endurecela, colgada nas pereiras, nos árboles, na horta, para que o norte a curtira. E cando a puxen, acórdame, cando a puxen a primeira vez, o sueste, o cuello do chaquetón, fíxeme aquí uns forungos, criminais, pero enormes. Tengo que ir ao médico, falamos a cara, cortarme varias veces para sacarmos, que formáronse moi, pero enormes. Unha vez que aumentou o barco, fixo un barco máis grande, xa quería máis personal. Eu botei con meu pai case 2 anos, cando iba no verán ao circo, sin ganar chicas, sin quitar nada por min. Cando empezou a descontar algo do que se ganaba por min, algunha xente que tiña con el no barco lle obligou a meu pai, senón eu botaba con meu pai nada, traballando sin nada. Así que tampouco era moi interesado. A verdad que se pasaba mal, eu non pasaba mal, porque pasaría mal meu irmán por levarme, pero eu non, porque eu para min era un jarbo ir ali. Para min era como ir a unha pequena lotería que non sabía o que era, pero bueno. Para pagarme o que tal, díronme a escoller unha que lle chamaban as bruxas, para min, para o meu sueldo. As ameixas para eles, é o que tiña, e as bruxas para min. Eu iba a levar a vender aos cangrexeiros. Eu era mesmo, encantado, porque a semana facía ao mellor 20 pesetas ou... para min era como na casa non mas pedían, que eu tamén era medio golfo, medio gitano. Tiño chorado no mar, porque moitas veces, cando diximos en terra que noites preciosas, no mar son lágrimas, cando hai ese tempo tan bueno, que hai esa gozada, que no mar hai calor como en terra, non hai un peixe no mar. Bueno, o peixe desaparece, claro, no hábitat non está para eles, vai para os cantiles, ou sea, para a profundidade, non ven. Porque é como no verán,
vamos á playa e logo despois recollémonos. E no mar, cando hai moito tempo, non hai peixes. Non hai, recollese o peixe. Porque o peixe, generalmente, sube cando hai o plancton. E o plancton baixa e sube, e eles andan, claro, comen e despois descansa o peixe. E ao final, fíjate, eu que berraba con miña nai, porque non quería ir. E ao final vamos volvéndonos igualiños que nosos pais, os que nos transmitiron, o que nos revelábamos como outra moitas cousas. Pero en algunhas cousas sí que penetraron e quedaron. E agora vaste facendo maior e moitos achaques. Eu, antes miña abuela sempre usaba unha bolsa de area, quentaba pa a rodilla, pola reuma, que dicía que tiña moita reba e moita artrosis. E eu dime, abuela, esas son tonterías. E dicía, ai, vai haber mal tempo, que esta rodilla miña xa mo dá. E eu dicía, abuela, esas son paxeradas. Carolo, operime eu con 32 anos e agora ven o frío por alá, por Francia, e eu xa dixo, home, ui, dentro de 4 ou 5 días temos frío. E di el, tonterías. Pero despois, a base de tal, agora xa non me di tonterías. Agora xa me di, que vai vir? Ou que se lle dixo algo, xa di, ai, pois vendrá. Xa non ten problema ningún. E entonces vaste dando contas de que moitas cousas que che dicían os teus avós e que ti, como eras nova, ibas para arriba, non para baixo, pois nos dicías que non era posible, pero agora vaste dando contas. E a sabeduría da xente maior era unha sabeduría aprendida de observar e de ver a vida e nos pequenos detalles, e daste conta de que eles tiñan moitísima sabeduría. Eu recordo que o noso Cristian, cando suspendeu o COU, tiña 17 anos, e as outras estaban no instituto tamén, porque coincidiron todos no instituto, uns en primeiro, outros ao final. E dixenlle, pai, aquí a pasear libros nin Dios, a traballar comigo para o mar. E levou-no con el para o mar. E un día que viñemos, cando había que preparar a matrícula para o ano seguinte, dixenlle, papá, eu quero que me deixetes estudiar, que eu non quero vivir do mar. E dixo, pai, con Dios, se ti non vas ao mar, que lle fago ao barco? Nos tiñamos un barquiño que chamaba Cris Mevalla, que era as iniciales de todos os fillos. Cristian, Melisa, Vanessa e Yasmina. E chamábase Cris Mevalla. E dixenlle, pai, é que lle fago ao barco se ti non ves de patrón? Ti tens que aprender de patrón e vir comigo para o mar. Dixo, non. Eu quero estudiar outra cousa. A mí o mar non me gusta para traballar. Gústame para disfrutalo, pero para traballar non. E dixo, a mí se me deixa de ser enólogo, falara con un amigo que temos nós que se chamaba Palermo, que andaba tremendese nas ovejas, e dixo, falo con Palermo que sei onde se estudia e eu quero ser enólogo. Hasta a fecha. E temos unha rapaza que quería ir co pai ao mar, o pai non quería levar. Mulleres a bordo, fásamela boa. Se quería mexar, tiño que parar o barco e levarla á terra para mexar, para que non sei que, non sei canto. Non quero mulleres a bordo. E a filla morría por ir para o mar. E dixo, mira, primeiro aprendo outra cousa por aí e despois... E cando lle quedou máis remedio que quedou sin xente, e lle fixo falta para ir ao mar, diña ela a Fitimel. Diña, e a túa filla se ven comigo ao mar, que marchou a xente para o País Vasco, Pancho, e agora para ir aos tramallos non teño xente. E dixo, eu, onde se anda a túa filla, que lle dixo eu, dixo ti, que boa gana. De quen é o barco teu? A quen lle fai falta a ti? Dixo ti. Un diola, como va a facer, non me vai a querer vir, pero prova. Porque estábamos a comer e dixo, Meli, necesita ir ao mar, que marchou a xente tal para o País Vasco, e diñe el, papá, a que hora?